Hola, Hola, me ben? Porque tive un pequeno problema de conexión, non sei se vai ben agora. sí, escoítase ben. Bueno, Perfecto. eu son Uxía, ela é a Ainhoa, e estamos encantadas de falar hoxe contigo. Igualmente, encantado. Moitas grazas polo convite. Poderías presentarte un pouco para que a xente que non te coñece poda coñecerche mellor? Vale, pois, hola, chamome Né, neumático é a miña conta, como veredes aquí no directo. A verdade é que eu gosto de facer moitas cousas e non sei exactamente cal foi das facetas que me ides preguntar e me ides falar máis, mas son unha persoa que, como digo, non gosta de parar quieto. Eu escrevín 2 libros, teño 18 anos, acabo de publicar o meu segundo libro. Primeiro publiquei unha obra de poemas, aínda que non é un poemario, porque eu non gosto de clasificalo moito. E tamén escrevín unha obra de teatro que acaba de sair con Editorial Galaxia. E ao mesmo tempo tamén teño un canal de YouTube no que falo un pouco de literatura, que é o que fago un pouco en todas as miñas redes. E tamén gosto moito de facer activismo e de reivindicar pois a diversidade, como que se sae do que chamamos común tamén é normal. Tamén toco nun grupo e non sei se estou ben presentado así. Sí, carai, que nervios. Cal dirías dentro de todas esas cousas que fas, que é o teu proxecto persoal a nivel de todos esos ámbitos? É que é moi complicado, porque, claro, eu todo o que fago un pouco porque gosto diso e quero levar adiante proxectos e todos como que forman parte de min. Entón, non sabería escoller un. Se ben é certo que igual porque se me dá un pouco mellor ou porque é o que a xente máis coñece, sí que o meu proxecto, por así dicelo, é escrever. É o que por iso, igual algunha xente que no, entro no directo non o sabe, mas acabo de publicar un libro sobre a temática trans, porque eu son unha persoa trans e penso que estas historias teñen que ser contadas e mellor se son contadas pola nosa propia voz, para que a xente saiba o que lle pasa, porque moitas veces cando non temos estas historias e non temos estes referentes, non sabemos poñerlle nome ás cousas. Sí. Outro día vin un anaco da entrevista que subeches ao teu Instagram e pareceume curioso o feito de que dixeches que hai persoas que non encontran eses referentes para poder como sentirse dunha forma como, non sei, como dicir, guau, pois hai xente que tamén lle está pasando o mesmo e non son unha especie rara, nin... Sí, que se sintan Claro, identificados. queríamos preguntarte se tes algún referente ou algunha persoa que idolatres en ese sentido, como que, non sei, algún referente ou algunha referente. Claro, é que sí, é moi interesante isto, porque é precisamente o que dixen, se non tes referentes, se non tes alguén que lle puxo nome a unha realidade, ti non vas ser quen de poñerlle nome, ou vai ser moi difícil. Ti, se ninguén che dixo que isto se chama bolígrafo, non vas saber que isto é un bolígrafo. É un exemplo un pouco parvo, mas é basicamente así. E eu Sí. sí que é certo que teño, porque eu como persoa trans non topei moitos referentes ao longo da miña vida. Sí que agora vexo que cada vez máis xente sae do armario e máis xente se atreve a dicelo e quizáis novas xeracións o teñan un pouco máis fácil de identificar por ese feito, mas para min un referente que tive, que non é no contexto galego, porque no contexto galego, cando eu empecé a ver estas cousas, pois non coñecía case xente, que é un rapaz que se chama Hugo de Vargas en Instagram, que curiosamente tamén lle gusta moito escrever, non sei se o coñecedes, Hugo de Vargas, e fai poesías, e fai... Era unha persoa coa que eu me identificaba moito, e que de feito somos amigos hoxe en día. Ese feito de ver que había xente que podía escrever as aprendidas, entón, obviamente, se existen estes problemas é porque detrás hai moitas cousas que aínda non se falan, moitas cousas polas que queda moito que loitar. Con respecto a iso, que
dirías ti que podría axudar a sociedade a cambiar esta situación e non ver como unha problemática de xénero, senón como algo totalmente normal e que se consiga esa normalidade completa? Sabes, me preguntas un pouco complicadas, porque, a ver, se tivésemos unha cousa que facéndoa fose unha cousa doada, conseguísemos arranxar todos estes problemas, eu creo que xa estaría moita xente intentando facer ese obxectivo en concreto, mas como igual conseguir unha sociedade perfecta agora mesmo é un pouco utópico, a longo prazo eu polo menos o que fago é intentar concienciar e intentar non só concienciar o resto, porque hai moita xente que o ve como pois vai por aí intentando impoñer a súa opinión, senón intentar ter procesos de aprendizaxe coa xente, intentar que ti visibilices o que a ti che pasa e aprender do resto, ter sempre unha escoita activa. Dentro diso, habería que visibilizar moito, sobre todo no ensino, realidades diversas, porque sempre que se fala de, tanto en clases de biología como en calquera materia, parece que sempre se fala dun tipo de persoa en concreto, e que non hai cabida a diversidade. Eu creo que ese é un punto que habería que evolucionar bastante, e que teríamos que mellorar bastante como sociedade niso. Bueno, máis así no tema máis persoal, máis ou menos, como recordas ti a túa experiencia no ámbito académico durante, non sei, a túa mocidade, ainda estás, pero... Parece aquí que son un vello xa. Non, a ver, eu creo que como todas as persoas que nos saímos da norma, ou moitas das persoas que nos saímos da norma, porque cada vez grazas, demos as grazas, porque se están vendo cada vez máis casos positivos de xente que se sae da norma e pode vivilo con normalidade, que é o que debería vivir todo o mundo ten dereito a ser quen é, todo o mundo ten dereito a ser diferente. Mas precisamente por isto de que o que se sae da norma parece que hai que volver a poñelo ao rego, eu son unha persoa que non me importa dicilo abertamente, desde que estaba en primaria até cuarto da ESO, sufrín bullying, mas sufrín bullying tanto pola cuestión de ser unha persoa diversa en canto ao xénero, de pertencer ao colectivo LGBT, como pola cuestión de tentar falar galego, porque eu son neofalante, eu non falo dende que nací, dende que aprendín a falar, senón que foi unha decisión máis tarde, tanto polo feito de pensar un pouco fora do que nos ensinan nos institutos ou de ter unha tendencia quizáis máis de esquerdas, esa experiencia que vive moita xente de acoso constante, por sorte, agora cada vez hai máis espazos seguros. Sí. En liña con iso, en plan, como foron as reaccións do teu entorno cando recoñeceches a túa identidade? Pois eu, cando recoñecen a miña identidade, aínda pasou bastante tempo até que o dixen, porque estas cousas son moi difíciles, e ademais, o que falábamos antes dos referentes, ou non ter referentes, ás veces non estás seguro, e dis, e se me equivoco, e digo que sinto, pero despois non é así, e se realmente non, isto non está ben, porque non mo falaron en ningún sitio. Entón, o meu proceso de dicilo veu bastante máis tarde, de levar pensando moito tempo, e sí que é certo que por parte de algunha xente lle custou bastante entendelo, mas tiven bastante sorte, porque xusto cando pasei o bacharelato, cambiei de instituto, e isto dos espazos seguros que falábamos antes, que hai que reivindicalos, porque eu, o cambiar o instituto, xusto entrei con xente nova, que me coñeceron xa como né, que me coñeceron xa sendo eu plenamente, reivindicándome como eu plenamente, por sorte, aínda que isto non se sabe moito, nos institutos hai un protocolo feito pola Xunta para que as persoas trans poidan cambiar o nome nas listas, poidan ir ao baño que se sintan cómodos indo, haxa unha certa protección.
E o meu instituto, que é o Frei Martín Sarmiento de Pontevedra, aplicouno perfectamente, sempre estiveron aí apoiando. Entón tiven bastante sorte. Sí, a verdade é que sí. En relación coa cuestión de xénero, queríamos en plan un pouco saber a túa opinión sobre o uso dos pronomes, se crees que é importante, con cales te sentes máis cómodo. Pois o uso dos pronomes, ou seja, é que últimamente estou vendo en internet unha iniciativa que me parece super guai e que de feito ten a súa adaptación en galego, que é que cada persoa está poñendo na súa biografía de Instagram ou de calquera rede os pronomes cos que quere que a xente lle traten. Se queres que te traten en masculino, pois el. Se queres en feminino, ela. Se queres en neutro, en galego a opción neutra. A maior opción neutra que se está impoñendo agora é elu. Pois isto pareceme super guai porque estamos, por un momento, deixando de vincular tanto a expresión da persoa co pronome. Estamos como parándonos a pensar antes de dicir, pois vou asimilar que esta persoa quere que empreguen pronomes masculinos ou femininos ou os que sexan, porque iso ás veces fai bastante dano. E creo que é un pequeno paso que está axudando bastante, porque é iso, desvincular expresión de xénero de como crees que esa persoa, a expectativa que tes sobre esa persoa e parar un momento a mirar no seu Instagram, que eu sei de moita xente que coñezo que o fai. Veo unha persoa, quere comentarlle algo e primeiro vai ao perfil a comprobar. E ademais, pareceme moi interesante as propostas de linguaxe non binaria que está vendo, de linguaxe que moitas veces non, a xente non se para a pensar por que cando hai un grupo de persoas, se hai tanto persoas que empregan pronomes femininos como masculinos, por que se emprega o masculino, cando iso é unha decisión que se tomou por machismo. E os pronomes neutros, os pronomes, a linguaxe non binaria, é algo que é unha, dende o meu punto de vista, unha evolución como sociedade, porque non ten esa marca de sexismo tan presente. Pois sí, eu estou moi de acordo co que dixeches do lenguaxe dos pronomes e como tratar as persoas, pero tamén lin ao respecto dos psicólogos e dos profesionais da psicoloxía, a psiquiatría, e gustaríame saber o que pensas e se en realidade sí que axudan, porque hai persoas que din que non queren tratar estes temas porque lle parece demasiado exagerado como para tratalo como un psicólogo. Eu considero que é totalmente normal e que non hai ningún problema en tratalo como un psicólogo e que todos deberíamos ir porque ninguén está 100% ben e todos necesitan. Tamén porque a figura da psicóloga no teu libro, Identidade, tamén está moi presente, como que axuda moito. Iso. Claro, é que eu penso que a figura de alguén, dun psicólogo, por exemplo, é algo moi útil, tamén depende do caso, porque hai algunhas persoas as que non consiguen conectar co profesional da saúde que lles toque ou non están nunha situación na que poidan ir, porque iso tamén é un punto moi importante, porque se non pagas o psicólogo privado, as citas son cada moitísimo tempo, que iso é outro tema aparte. Mas penso que non deberíamos dicer este tema é para tratar cun psicólogo e este tema non é para tratar cun psicólogo, porque igual, por exemplo, a min foime moi útil ir a unha psicóloga en concreto cando saín do armario e axudoume en certos problemas que eu tiña. Mas isto non quere dicer que calquera persoa que saia do armario teña que pasar o mesmo proceso e teña que pasar un proceso traumático, porque tamén moitas veces se pinta iso de sair do armario como un proceso traumático polo que tes que ir ao psicólogo. É un pouco dependendo do teu caso e se o precisas está ben e debemos tamén desestigmatizar o que é o concepto de ir a psicólogo, sobre todo nestes tempos de pandemia, que creo que todos estamos bastante afectados por esta realidade que se fala da pandemia de saúde mental, ademais da pandemia de COVID. Sí, é moi importante desigmatizar o tema da saúde mental. Sí.
A min, algo que me pareceu moi interesante no libro de identidade foi o feito de que sempre se levase, durante toda a obra, que sempre se levase as Vendas vendas nos negras. ollos. E como que hai Sí, xente que, como por exemplo a nai, como que a veces caía a verna, pero ela mesma poñía outra vez nos ollos. A mí eso me parece algo moi interesante e algo do que podemos falar aquí ou podes compartir. moitas grazas. Bueno, para que non coñeza o libro, teño aquí para ensinalo por se a alguén lle interesa. Mas, Non sei se tenemos aquí. bueno, por doble. Eh, sí, ou seja, eu o que quixen representar con iso, para que non len a obra, moitos personaxes levan unha venda negra, como dixestes vos. Esa venda negra Sí. é un pouco un odio do que non se fala, que non é odio directo, porque moitas veces se fala do dano que fai a xente que directamente di, pois, por exemplo, o bus de Azteoir. Moita xente estamos en contra do bus de Azteoir porque di unha barbaridade como los niños tienen pene, las niñas tienen vagina, sabemos que iso está mal porque existe a xente trans, é unha realidade. Mas despois, cando se tratan de prexuizos máis interiorizados, que toda a xente temos ao final, toda a xente temos que deconstruir porque é unha educación que, por desgraza, a todo o mundo nos chegou pola nosa familia ou polo instituto ou polos referentes en libros ou polos referentes na tele. Cando se trata deses prexuizos que igual ti non te decatas, non estás tan consciente e non estás tan aberte a pois falalos, tan aberte a deconstruirte. Esa venda negra son eses prexuizos xa que temos de fábrica. Pareceme moi interesante que se vexa iso e non tanto unha postura radical de odio, porque é como que todo o mundo temos claro que as posturas radicais de odio están mal. Mas cando temos nós mesmes conductas que non sabemos identificar, ás veces hai como unha barreira de ui, non, eu non son transfobe, ou eu non son racista, ou todo o mundo as temos. Eu admito que seguramente en algún punto ou agora mesmo teña condutas racistas, porque non é unha realidade que me toque de cerca, é algo que como persoa branca, persoa non racializada, tócame aprender e tócame ser consciente da realidade que viven outras persoas. Vale, tamén gustaríame un pouco decir dende a túa experiencia, sei que algunha vez pasouche isto, como viches, por exemplo, persoas do teu entorno, do teu círculo, xa sexa amizades, profesorado, familia, etcétera, como viviches o aspecto de que fosen persoas de decir non eu é que non son transfobo, é que non, a mí non teño ningún problema, pero logo sigan mantendo esa venda nos ollos e non como que non o quixesen ver nen aceptar. O sea, é un pouco eso, a túa experiencia nese sentido. Claro, é que esa venda nos ollos tamén ás veces é moi difícil de quitar porque ti toda a vida viviches con ela. É algo que a xente, en xeral que facemos, que intentamos facer algo de activismo, deberíamos ser máis conscientes de que non é sempre a mala fe. Ter preconceitos é algo que tes e que tes que deconstruir. Mas ás veces é moi difícil porque son ideas coas que viviches toda a vida. E de súpeto dinche non. Algo que para ti era completamente natural xa non o é. E tes que aprendelo. E eu sí que é certo que cando comezaba no activismo intentaba difundir un pouco estas ideas máis feministas, máis do colectivo LGBT, máis de antirracismo, topábame con que algunha xente tiña unha actitude que non era 100% receptiva e eu sí que atacaba. Sí que moitas veces teño, é algo que recoñezo, eu tamén son unha persoa que se equivoca, teño igual afastado algunha xente de certos pensamentos por non ser capaz eu de xestionar, saberlles ensinar o meu punto de vista sen enfadarme, que tamén é difícil, ollo, porque é algo que che toca de cerca e é normal que te enfades. Mas agora o que intento facer é moita máis pedagogía, o que se fala sempre de partir dende o máis básico
para que todo o mundo entenda, polo menos que se poidan poñer no teu lugar. É o ideal. Despois se veñen algúns trolls que sempre haberá por aí, o mellor é pasar delos, aínda que tamén é certo que a min personalmente cústame bastante, mas está dicindo por aquí a Rabela que a vexo que non é fácil ser asertive sempre, é certo. É normal que Sí. saltemos ante os ataques, mas eu intento ter unha postura máis pacífica e facer máis pedagogía. Sí, é certo que, en plan, por exemplo, eu, e sei que ela tamén, en moitos ámbitos, cando nos toca a nos de cerca, en temas do colectivo, en temas feministas, sí que vemos actitudes de xente que vemos que non somos capaces de que cambien o seu punto de vista, acabamos discutindo sempre. E claro, é difícil, hai que ter unha postura diferente e non Claro, levar pero a conflito. ás veces tamén cando, porque se dá o paradoxo aí da tolerancia co intolerante, porque ás Sí. veces cando pos demasiados esforzos nesa xente que non cambia de opinión, que non é cambiar de opinión, non son opinións, son discriminacións. Cando esa xente, ti estás activamente, simplemente dicíndolles, ei, que existo, ei, que a miña existencia é válida, pois igual sí que xa non podes seguir nesa actitude de intentar ir desde ese ponto, ou tes que pasar directamente, ou porque é o que dicía antes da paradoxa, se todo o mundo é super tolerante, se de súpeto ven unha persoa intolerante, esa persoa vai acabar facéndose con poder e se dicimos, non, é que todas as opinións son válidas, despois iso acaba afectándonos máis a nós. Sí, É claro, moi non difícil hai o que límite. tolerar discriminacións e vexacións hacia cousas que son Claro. normales e que son cousas que nos tocan a nos de cerca. Eso sí que é verdade. Tamén hubo unha parte na obra na que a min tocoume moito personalmente porque eu considero unha das máis impactantes e foi cando C discute tanto discute coa súa nai e logo chega e como que empeza a desnudarse, verse o peito, é como que non é como que se odia, pero sí que ese acto de rabia, de que non te entenden, de que ninguén é capaz de comprender o que che está pasando nin apoiarte, e máis cando é alguén que queres de cerca. Así que é un pouquiño eso, que expliques ou que fales dese proceso, desa parte. Sí, pois, ou seja, eu entendo que C nese momento é unha persoa que, como nos pasa a moitas persoas trans en xeral, que pois non lle gusta unha parte do noso corpo, mas moitas veces caese nese pensamento incorrecto de que porque moitas persoas trans queramos hormonarnos ou queramos facer operacións co noso corpo, que é porque o noso corpo é incorrecto. Non hai nada máis lonxe do real. O que pasa é que toda a sociedade nos está dicindo sempre, se es así, es muller, se es así, es home. Se te saes diso, estás todo o rato recibindo violencias, recibindo que te traten co xénero que non é, recibindo... Entón, como moitas persoas trans, nese momento da obra na que se quita a camiseta, se lle ve que ten un binder, que é unha faixa compresora, que é para ocultar o peito, é un momento diso que diciades, de raiva, de ver como ninguén entende o que está pasando, de ver que non ten referentes, non ten a quen acudir, é un pouco unha reflexión sobre o que a min mesmo, por exemplo, me pasou e sobre o que moitas persoas lles pasa e co que queiro luitar un pouco co libro, porque a miña idea o que sería genial é que este libro chegase a moitos institutos, que se lese e que a xente puidese dicer, pois igual me pasa o mesmo que sé, que non é para que a xente se volva trans, que non me cambien as miñas palabras por aí, mas é que estáse vendo, agora que se informa moito máis destes temas, hai moita xente máis que sae do armario, que se atreve a dicelo, e que di, ostras, pois igual isto é o que me pasa. E grazas a iso é capaz de viver moito máis auténticamente, moito máis feliz, ao final é o que conta.
Claro, é moi importante darlle visibilidade a estas cousas para que a xente teña con que verse reflexado e poida descubrir verdadeiramente quen é, como se sente mellor e todo iso. A Claro. mí pareceme moi curioso e moi triste o de que a maioría ou non, que moita xente trans decide hormonarse, pero solo polo feito de parecer máis o que está asociado a un xénero ou a outro para, para que a xente eh, o trate desa forma, de como ese xénero. Sí, a mí o que me parece curioso é como, sobre todo antes, hai bastantes anos, cando, bueno, agora ainda sigue pasando moitas veces, mas cada vez pasa menos. Cando saías do armario como persoa trans, por exemplo, dicías, eu son un home trans, e ías ao médico ou dicías a calquera persoa, xa directamente o que facían era darte hormonas. Queres operarte, anotar para a operación, a lista de espera para a operación, era como o lóxico, a continuación lóxica, porque se és un home, quererás ter o corpo que se asocia con home. Ao fin e ao cabo é outro preconceito máis. É algo que se forzaba tanto que moita xente igual non estaba cómoda con ese proceso e pois igual sí que quería operarse o peito e non quería hormonarse, ou quería hormonarse e non quería operarse o peito, ou porque cada transición é unha expresión moi empregada polo colectivo trans, cada transición é un traxe a medida, é algo que ti tes que facer para sentirte cómodo e sabendo que iso o faz porque a sociedade te está impoñendo iso e moitas veces por todo o que a sociedade te fai. E o que me está gustando últimamente, que estou vendo moito, de xente que visibiliza, vale, eu son trans, mas non me hormono, e iso está ben. Ou son trans e non fixen nada co meu corpo, teño unha apariencia que non estaría socialmente recoñecida como o que realmente son, e iso está ben. Porque moitas veces tamén non se mostran estas realidades de que non fai falta operarte, non fai falta someterte a un proceso médico, non fai falta ter certa expresión. Creo que moita xente podería sentirse máis identificada e podería saber realmente o que lle pasa se se visibilizasen as dúas partes da balanza, tanto a xente como que o fai, como a xente que non o fai, que son dous procesos distintos e que ninguén pode xulgar ningún destes procesos. Claro. A mí, algo que me pareceu moi interesante creo que debería dárselle moita máis visibilidade é tamén un personaxe que sale no libro, que é Dani, que falaba de que un día sentíase muller, outro día podía sentirse máis home e outro día podía sentirse de ningún dos xéneros. É dicir, que é algo que creo que na nosa sociedade non está nada visibilizado. Tamén un pouquiño creo que está moi visibilizado o feito de que se unha persona trans sae do armario, asociarlo directamente cunha orientación sexual que é a heterosexualidade. É dicir, se unha persoa é trans pode ter outra orientación sexual ou mesmo pode ser asexual e non hai ningún problema, pero creo que eso tamén está moi como encasillado, moi normalizado cando non. Claro, é que ao final a sociedade como funciona para relacionarnos, o xeito que temos de relacionarnos o ser humano é con clasificacións. Poñendo todo en clasificacións e téndolle nome a todas as cousas, podemos telas máis controladas e podemos entendelas mellor ata certo punto. Mas despois esas clasificacións quedanse pequenas, porque non podes comprender a realidade dunha persoa só cunha clasificación. Ou seja, ti tes que empregar moitos adxetivos para definirte porque non tes serve con un. Por iso, cando unha persoa trans sae do armario, como xa sae un pouco desa normalidade, non se pode asumir ao mesmo tempo. A sociedade non é capaz de asumir ao mesmo tempo que non sexa hetero, por exemplo. Moitas veces teme pasado, por exemplo, o caso persoal de que me teñan contado de que alguén descubre que eu, como rapaz trans, teño mozo e digan: ai, pero non era un rapaz? É como, si, son un rapaz e teño mozo, se os rapaces cis, que é o contrario de trans,
poden ter mozos, eu tamén. Despois o que dicides da personaxe non binaria é un pouco eso, que eu na obra non o desenvolvín moito ese tema porque non tiña moita idea e a formación que eu tiña cando escrevín esta obra sobre as persoas non binarias non é para nada a formación que teño agora e o que podo falar agora e coñezo moito máis o tema porque nestes últimos anos, sobre todo, eu creo que se visibilizou bastante porque eu esta obra escribina en 2017, con 14 anos, mas sí que é certo que é algo que gosto bastante de reivindicar agora, de que, aínda que concibamos a realidade sempre dentro de ese molde ou home ou ese molde muller, sempre se impoñan esa opresión que o machismo e sempre se impoña iso, non abarca a realidade de toda a xente. Hai moita xente que vive nas marches e que vive pois cunha realidade diversa que non podemos clasificar 100% niso. De feito, é algo do que falo bastante no outro libro que, bueno, tamén vou ensinar, que eu teño aquí, que son os 19 poemas para un virus 19, que este o autoeditei, e que eu creo que tamén é un camiño moi interesante para rompermos con... Esta é unha idea que teño eu, que tampouco escuitei moito, mas que é un camiño moi interesante para rompermos con esa opresión que é o machismo e para rompermos un pouco con esa clasificación tan tóxica que é o xénero de es muller, tes que vestir de rosa, tes que facer isto, tes que... Se empezamos a recatarnos de que non todo o mundo é 100% isto ou 100% o outro e reivindicamos cousas que flúen ou que están no medio, podemos decatarnos da diversidade que temos entre nós. Esta pregunta xa a nivel personal, porque interésame, non sei, dame curiosidade. Ti tes dos libros, un de poemas e outro a modo teatro. A min gustaríamos saber que máis che gusta escribir, en plan, gustouche máis escribir teatro, máis poesía? A ver, eu antes de responder a pregunta teño que aclarar porque, bueno, é algo así especial e igual a xente non o sabe, que eu, bueno, se ensina, este libro, Identidade, o que acabo de publicar con Galaxia, sí que é unha obra de teatro máis ao uso, máis tradicional, coas formas dunha obra de teatro, 5 actos, coas súas escenas, personaxes. Mas este libro, como ia un pouco de romper as clasificazóns, 19 poemas para un virus 19, aínda que siguen a ser eses 19 poemas, que di o propio título, quero que saia un pouco diso. Non son simplemente poemas. De feito, eu ao principio digo, isto non é un poemario, por iso ten a forma dunha obra de teatro, porque a pesar de ser un poemario, cada poema é unha escena, e cada poema ten unhas anotacións ao principio, como se tratase dunha escenografía ou así. Eu a verdade é que o dos formatos, quizáis é pola realidade que a mí me tocou vivir de non encaixar moito en moitas clasificazóns, non é algo que tome como vou poñerme a escrever unha obra de teatro ou vou poñerme a escrever un poema. É un pouco que me saia no momento. Sí que é certo que por costume o teatro resúltame moi cómodo porque podo estar vendo unha mesma realidade a través de moitos prismas. E podo ter un personaxe que ten esta opinión, podo ter un personaxe que ten esta opinión, que iso tamén se pode facer en narrativa, mas non sei, gústame o formato do teatro tradicional, que despois hai moitas variantes. E ademais, como eu fixen teatro dende que era pequeno e sempre gostei moito de ir ao teatro, é algo que me resulta moi gratificante escrever. Igual escrevo máis poesía ou escrevo máis relatos, mas desfruto máis do teatro, creo. Vale, agora con respecto ao que falaches antes das persoas non binarias, poderías falar un pouco, porque claro, nós igual non estamos tan informadas, creo que a xente tampouco está tan informada, e creo que é algo do que deberíamos de falar. Pois, a ver, é un tema un pouco complicado tamén, ás veces, de explicar, porque como temos eses preconceitos dos que falábamos antes, moitas veces cando te chegas á realidade non binaria é como, ui, que é isto? Non o entendo moi ben. Mas, basicamente, na nosa sociedade, para vivirmos en sociedade, a sociedade basease en
varias clasificacións. Para poder funcionarnos, para poder funcionar e relacionarnos entre nós, temos varias clasificacións que conforman como vemos o mundo. A primeira das clasificacións que poderíamos recoñecer todos nós son as clases económicas, os ricos e os pobres, e dividimos nese binario. E hai unhas persoas que socialmente están mellor aceptadas que o grupo de xente rica. E despois creáronse outras clasificacións, como poden ser o xénero, que o xénero establecese primeiro mediante a opresión. Así, estou falando tamén, que isto é importante aclaralo, dende unha perspectiva occidental, da nosa sociedade occidental, porque despois noutras sociedades pode ser distinto. Mas, na nosa sociedade, no xénero, existe dous moldes nos que nos intentan encaixar a todo o mundo, que o molde de home, que espérase dese molde, desa xente que se mete nese molde, que sexa persoas cunha determinada bioloxía, unhas determinadas características biolóxicas, espérase tamén que teñan actitudes máis varonís, o que se considera varonil, espérase, pois, o que todos sabemos dos estereotipos dos homes. Despois está a outra categoría que se espera na que encaixemos, que son as mulleres, que se espera que teñan certa bioloxía, se espera que sexan máis sensibles, que vistan con certa roupa, que lles guste o rosa, cosas que, por sorte, cada vez parece que se están superando máis. Que pasa? Que moita xente gostamos de empregar a etiqueta non binaria e temos identidades non binarias. Eu, por exemplo, moitas veces gosto de empregar a etiqueta non binaria para reivindicar a miña experiencia, porque entendo que esa construción que se basea moitas veces na opresión entre homes e mulleres, que é o machismo, non sirve para definir a miña realidade. Non creo que encaixe en ningún deses moldes, e a miña experiencia vai máis aló, e a min non me é cómodo definirme como 100% home, aínda que eu, no meu caso, sí que me achego máis a esa etiqueta de home, por iso tamén emprego os pronomes masculinos, aínda que os neutros tamén os emprego. Moita xente tamén non se identifica con ningún dos dous, di que non se achega a ningún dos dous, e son vivencias un pouco distintas do que estamos acostumados a ver, que temos que reivindicar, porque por primeira vez estamos vendo o tóxicos que son eses moldes e podemos reivindicarnos fora deles. Non sei se respondín un pouco a túa pregunta. Sí. Así. É que acabamos de ocultar. Sí, xa. Sí, era un pouco incómodo, Sí. verdade? Que non sei É do que falábamos antes, de que sempre que se falan destas cousas hai xente que salta a defensiva. Sí, sí. Eu entendo que haxe xente que... Claro, Cousas que non teñen nada que ver. En plan, estábamos falando da xente non binaria e estaba escribindo Viva España, non sei que. é algo que... Sí, pero é que é sempre o mesmo. Cando alguén sae do que esperamos, temos que reaccionar e intentar calar a súa voz, aínda que sexa con cousas completamente aleatorias. Neste caso xa non pagaba a pena nin argumentar, porque é algo que pasa sempre. E as mesmas cousas, ademais, coas mesmas contestacións, sempre mesmo. A mí De feito, unha barbada... Bueno, sigue. Non, dite primeiro. Nada, que pareceme totalmente unha barbada que cando alguén sae do común tengamos que, non sei como decirlo, como poñernos a defensiva e tratar de ocultar o noso odio con cousas como algo que saí fai pouquiño, que a xente creou como unha especie de... non se chamaba? Super straight ou algo así. Ai, sí. Sí. É un pouco ocultar o odio detrás de esas cousas. Era como xustificar a túa transfobia
en plan, inventando unha cousa nova, non sei. O que ia dicir antes é que, de feito, con estas cousas que dicides de que sempre son os mesmos comentarios, o de viva España, te sientes un helicóptero Apache, esas cousas, que pareceume algo moi curioso que en Identidade sabedes que, para a xente que non o saiba, o protagonista é un home trans, é dicer, cando era pequeno, cando naceu, asignaronlle o xénero muller pola súa bioloxía, mas ele é un home. El descúbreo e decide contarlle a todo o mundo. E algunhas das reaccións no seu instituto é empezar pois a facerlle bullying, a insultalo, a chamarlle marimacho, bollera, que se agora anda coa teima de reivindicar os seus dereitos. Xa acaba de sair o libro e xa me abriron DM, mensaxe directa, mandaronme mensaxe directa varias persoas por Instagram a dicerme: "Buah, é que me sentín super identificado con aínda que eu non sexa un home trans, porque eu, cando, neste caso era unha muller, cando era pequena, pasoume o mesmo. E eu non son un home trans, eu simplemente, pois, tiña unha actitude máis masculina. E que son sempre as mesmas actitudes de odio que simplemente se dan porque non atopas o que esperas e porque tes eses preconceitos que a sociedade lle sirven para oprimirnos dentro da túa cabeza, e sempre son as mesmas respostas." Claro, ademais un odio injustificado aparte. Claro, que se estivésemos, non sei, quitándolles dereitos ou obrigándolles a cambiar de xénero, como moitas veces se insinúan en algúns sitios, pois non sei, pero simplemente estamos falando do que nos ocorre, de realidades diversas e non facendo dano a ninguén. E contando unha experiencia para poder axudar as demais persoas que igual están pasando por isto e non saben como reaccionar aparte. E claro, buscar unha igualdade real, en plan, non estamos facendo dano a ninguén, estamos conversando. Sí. Xa. Pero bueno, son sempre o mesmo, as mesmas respostas, os mesmos ataques. Pero hai que loitar contra isto. Lo que toca. Vale. E agora si algo como un último apunte, gustaríanos falar un pouco sobre o feminismo e como chegou a ti e algo así. A ver, o feminismo non é, eu non considero que sexa unha loita da que teña que, sí que teño que falar, obviamente, mas da que teña que ter a voz principal, porque creo que o interesante é que nas loitas, por exemplo, no colectivo LGBT, as persoas LGBT leven a voz cantante, no colectivo antirracista, as persoas racializadas leven a voz cantante, porque somos xente que históricamente se nos silenciou e as mulleres parece que moitas veces aínda hoxe non se lles deixa nin falar. A min a loita feminista axudoume moito e tamén me dá bastante pena o que está pasando hoxe en día, que despois comentarei, mas foi un ponto, tanto a loita feminista como o galeguismo en sí, foron dous pontos que eu sí que topei de pequeno, cos que me identifiquei bastante e que eu, por sorte, tive unha educación bastante aberta, a pesar de estar nun colexio que non o era tanto, e a través de chegar a esas loitas como eran o feminismo ou como era o galeguismo, entendí que ser diferente está ben, porque aínda que as mulleres se lles silencie, eu miraba que as mulleres seguían falando e seguían berrando polos seus dereitos, que é o que hai que facer. E no galeguismo eu miraba que, aínda que ese trazo que a min me facían bullying por el, que era intentar falar en galego, había xente que o reivindicaba, que, ao fin e ao cabo, son cousas super diferentes, mas deronme como unha visión máis ampla do mundo. E a chegarse a luitas, eu creo que, aínda que non che toque personalmente, sempre abre a túa mirada. E o que me dá moita mágoa aquí a falar agora é de hoxe en día como parece que o feminismo, que en verdade eu creo que non é tanta xente, simplemente se lle dá demasiado bombo, estáse volvendo por algúns sectores moi transexcluinte, que é dicer, sai unha rama
do feminismo que di que as mulleres trans non poden entrar no feminismo, que moitas veces falan directamente de homes vestidos de saia e así, cando os seus argumentos son que non sufren as mesmas opresións que sufre unha muller. Neste caso falan de mulleres cis, mulleres que ao nacer lle asignaron o xénero muller xa. E que se te paras a pensar é algo que se desmonta polo seu propio peso. Porque é obvio que unha muller trans non sufre o mesmo que sufre unha muller cis. Mas é que unha muller racializada non sufre o mesmo que unha muller branca. Ou unha muller neurodiverxente non sufre o mesmo que unha muller neurotípica. E cando estamos vendo que as mulleres trans se lles está asesinando, están as cotas de paro que están altísimas, sobre todo nas mulleres trans, a cantidade de mulleres trans que teñen que acabar na prostitución porque non atopan outra saída, todas as taxas que se poden consultar en internet en moitos sitios sobre a discriminación do colectivo trans, mais aínda maiormente nas mulleres trans. É máis útil pararnos a discutir se poden entrar no feminismo ou ver como as nosas opresións teñen raíces comuns. Porque aínda eu como home trans e como persoa non binaria, o que me oprime sigue tendo unha raíz común co que lle pode oprimir a unha muller. Non estou dicindo que eu sufra o machismo, son cousas distintas. Mas sí que é certo que a min me oprime que me clasifiquen 100% como un xénero, que me intenten que cambie eu por ser diverxente, e despois as mulleres tamén lles oprimen por esa categoría que é o xénero. A min dame tamén moita mágoa o das TERFs, porque o feminismo é por e para todas as mulleres. O feminismo ten que ser, non pode ser excluinte en ningún ámbito. Ten que estar aberto para persoas racializadas, mulleres trans, mulleres de todas as clases sociais, mulleres de todos os ámbitos. Dame moita mágoa, porque as mulleres trans son mulleres e, polo tanto, teñen que estar incluídas no movemento. E pareceume moi curioso, moi ben o que dixeches ao principio, de que non debías tomar ti a voz cantante, porque agora mesmo estáse como falando moito os homes de que os excluímos do movemento, que soas non imos chegar a ningún lado, que estáse creando un odio hacia os homes, e non é así. Pedimos que, tras séculos sendo silenciadas, podamos tomarnos a voz cantante e eles tomen parte, pero nunha posición secundaria, que apoien, claro, pero non tomen a voz protagonista, porque xa teñen a voz protagonista en todos os ámbitos. E pareceme moi ben que o que dis ten que tomalo de exemplo todos os homes. É que, a ver, eu penso que tamén como persoa trans, para min isto é máis doado de entender porque é algo que vexo constantemente. Por exemplo, agora o que está pasando, que hai tanto debate coa lei trans, de se a lei trans sí, a lei trans non, se é boa, se trae cousas demasiado negativas que non podemos pasar. Sempre se está vendo en todos os medios, ou no 90% dos medios, que ves as mesas onde se debate a lei trans, son todo persoas cis. Persoas que non viviron ningunha experiencia que poida estar relacionada con esa lei, que non lles vai afectar o que é esa lei. Eu, como persoa trans, sempre tento reivindicar, que son cousas que nos afectan a nós. Deberíamos falar nós. Isto quere dicer que non poida falar unha persoa cis? Pois non, pode dar a súa opinión sempre que se informe desde o respeto. Mas temos que deixar espazo para as nosas voces. Igual que, por exemplo, autoras como María Reimóndez, Eva Mejuto ou Iria Misa fixeron obras sobre a temática trans que no seu momento estiveron moi ben e axudaron a moita xente. A min, por exemplo, a obra de Eva Mejuto, 22 segundos, axudoume moito a sair do armario e axudoume pois a entenderme e a ver que estaba ben iso. Mas tamén é certo
que agora teñen que deixar espazo, e están deixando espazo, e están axudándome moito as persoas trans que escribimos as nosas historias, porque ao fin e ao cabo todo o mundo ten que poder ter voz, e cando non se ten voz, cando un colectivo non ten voz, hai que facer esa especie de discriminación positiva para que polo menos, loitando polos seus dereitos, poida ser esa persoa, ese colectivo quen fala, porque se non é o propio colectivo quen pide, quen demanda as medidas, as melloras, como imos saber que é o que realmente lle ven ben? É como se ti queres axudar a un amigo teu e non lle preguntas antes que quere, e non deixas que fale, non deixas que reivindique as súas cousas que lle fan dano, as súas cousas que polos que se sinte mal. Sí, a verdade. Claro, dentro de cada un a súa opresión que sufra, pois vai saber máis o que buscan, o que reivindican. E claro, é iso. Sí, ou seja, eu tamén gosto bastante de reivindicar, que é algo que moitas veces non se fai, que non por ser trans tes que ter a verdade sobre ser trans. Non toda a xente do colectivo pedimos o mesmo, que tamén moitas veces o que se nos critica de é que cada día pedides algo distinto, ou cada persoa non vos poñedes de acordo nin entre vos. Mas é que ser trans é só unha clasificación, por exemplo, ser muller ou ser unha persoa racializada. Dentro desa clasificación hai moitas individualidades, moitas persoas que cada unha ten o seu punto de vista. Sí que é certo que dentro do colectivo trans, por exemplo, temos que ser nós quen tomemos a voz cantante para reivindicarmos certas cousas, mas tamén é certo que non por ser trans tes que ter unha idea sobre o que é o xénero, por exemplo. Hai moitas persoas transbinarias que non se informan sobre o que é o non binarismo ou non esa pequena reivindicación, ese pequeno matiz que quería facer. Sí. Vale, e agora para rematar, se alguén ten algunha pregunta ou se queres decir algo máis que poda pues, queres decir? Sí, algo que non preguntamos, Claro. queres dicir ou algo, agora para acabar. Pois o único que diría é que estou lendo o comentario aquí de abaixo, por iso me rín. Que sigades que sigades a estas rapaces de aquí de arriba, porque fixestes unha conversa super guai, e que estou seguro de que ides ter moitas cousas moi interesantes, e que vin o vosso perfil e que o que levades que moi guai, e que está genial que desde os propios institutos saian iniciativas así, porque moitas veces é moi difícil topar tanto grupos de apoio como formalos no propio instituto. E son referentes que eu penso que son imprescindíveis, estades a facer unha labor moi guai. Moitas grazas. A verdade é que creo que esta iniciativa foi dunha rapaza de terceiro, porque para crear un espazo seguro, porque vía que dentro do instituto sí que había LGTB-fobia e machismo, e saí como un espacio seguro e estamos aquí a facer cousas e está saindo bastante ben. Eu creo que en todos os institutos hai LGBTfobia, porque é algo que está en toda a sociedade máis ou menos. Eu creo que o perigo realmente é eses institutos que din, non, aquí non temos LGBTfobia, porque sexa maior ou menor medida, sempre pode aparecer e sempre é bo ter estes grupos, aínda que pareza que non son necesarios. Sí, é moi importante ter un espazo seguro, claro, onde te sintas cómodo e poidas expresarte ti en plan como ti mesmo e ver que non eres ti o único, que tamén hai máis persoas que se senten así, e sen sentir esos prexuicios sobre ti tamén. Sí. Claro. Bueno, eu creo que se ninguén fai ninguna pregunta, poderíamos ir acabando. Foi unha conversa super agradable contigo. Moi interesante, eu creo que aprendimos moito tamén. Sí. E pasou, a mí, polo menos, pasouse o meu tempo moi rápido.
E case Xa, eu non sei nin que hora é. Sí. Espero que estiveras cómodo en todo momento. Perfectamente. Estou desexando ver as seguintes conversas. Vale, moitas grazas. Grazas por haber aceptado falar con nós pues, non sei, por axudar a Sí, os demais moitas persoas. grazas por participar e que vaya ben. A vos. Chao. Chao.